reitera o firme compromiso das entidades locais de combater tan injusta, irracional e gran medida. O COVID-19 agravou e agachou o problema, pero a debacle da pandemia ven seguida dunha oportunidade para avanzar cara a unha metamorfose histórica en todos os eidos. As bases que rexen o estilo de vida, o emprego dos recursos naturais, a economía, os dereitos e as relacións humanas. Neste último punto se encadra o objetivo de acadar a igualdade de xénero, principio esencial para unha sociedade xusta, pacífica, próspera, sostible e absolutamente incompatible con maltrato á muller. Cando consegue saír á luz a violencia física, máis identificable ou perceptible é a que fai saltar as alarmas máis veces. Pero o maltrato ás mulleres prodúcese a cotío, en case todos os ámbitos da vida e baixo distintas formas. Discriminación, violencia, vexación, dominio, ameaza, acoso, enmudecemento, privación. Máis recentemente recoñecida, pero non por iso menos cruel, nesta liña inclúese a violencia vicaria, é dicir, aquela que o maltratador exerce contra as persoas que a muller máis quere, normalmente os fillos e as fillas, coa intención de xerarlle sufrimento ou sometelas. Se ven ao longo dos últimos anos as estadías, amosan avances importantes nalgúnas formas de maltrato como a ablación. Aínda deixan cifras tremebundas como que case unha de cada 3 mulleres do mundo 15 anos ou máis sufriu violencia física ou sexual, ou menos unha vez na súa vida. Aquí en Galicia, a memoria da Fiscalía Superior de Galicia do ano pasado rexistra 6.073 vítimas de violencia de xénero, un como 27% máis que en 2019. 3 asesinatos machistas, un dato moi importante, un 84 das renuncias a continuar co proceso judicial. Os concellos somos para a cidadanía a administración tangible, o refuxio das persoas cando teñen dúbidas, necesidades ou problemas. A confianza que depositan en nós é unha gran responsabilidade que cobra máis peso canta máis gravidade revista a situación. E fora de toda cuestión, a vida e integridade das persoas é a maior das prioridades. Esta relación directa, a nosa capacidade de xestión xunto co noso coñecemento e acción a hora de dar forma ao modelo de convivencia convírtenos nun actor esencial en calquera política, pero de xeito especial naquelas que inciden directamente nas persoas. O compromiso do municipalismo galego fronte á violencia de xénero vai máis aló de disminuir os rexistros de víctimas, persegue erradicar ese maltrato astuto e invisível que oprime de distintas maneiras as mulleres, impedíndolles o seu desenvolvemento e traballa na concienciación para que a igualdade sexa inherente á nosa sociedade. É dende este posicionamento que a FEGAN, en este caso o Concello de Arteixo, instamos as demais administracións, institucións, entidades públicas e privadas, as entes sociais e a cidadanía en xeral a sumarse a esta declaración de denuncia e compromiso para a erradicación de calquer tipo de violencia contra as mulleres. Sinalamos a necesidade dunha abordaxe global e profunda, con liñas de acción sobre todas as formas do maltrato, incidindo non só na asistencia, senón axudando a dar visibilidade a todo tipo de situacións e adoptando medidas de prevención que eviten o sufrimento. Reivindicamos a importancia do municipalismo nesa inexcusable transformación que debe por fin ao maltrato ás mulleres e o acorde de participación na toma de decisións que precise dito proceso. E requerimos recursos económicos e humanos para a implementación de proxectos de axuda e empoderamento ás mulleres. Demandamos a mellora e prioridade das políticas e leis a favor do desenvolvemento das mulleres, garantindo a súa ampliación en calquer espazo e circunstancia a flor de protexer os seus dereitos. Subliñamos a valor das mulleres no desenvolvemento social, económico, intelectual e humano e, por tanto, a necesidade de asegurar a súa participación plena